Unha trintena de alumnos de turismo do Carlos Oroza chegáronse esta mañá ao Pazo da Cultura para coñecer máis de cerca as súas instalacións e a forma que teñen de traballar durante a celebración de grandes eventos, actividades como o Culturgal, o Salón do Libro ou Etiqueta Negra. A visita contou coa participación da concelleira de Promoción da cidade. Para nós é moi importante dar a coñecer o traballo que facemos no eido de promoción da cidade, posto que o caso de Pontevedra é un caso, digamos, excepcional. Non é normal que unha cidade de uns 84.000 habitantes teña unha dimensión internacional como a que ten a cidade. Entonces, explicar un pouquiño o proceso, os mecanismos os pasos que fomos dando e como toda esta rendabilidade froito dun traballo político concreto da transformación urbana de Pontevedra, pois dá resultado a nivel internacional e eu sempre que falo sempre penso, non? Canto nos costaría unha campaña de marketing internacional que nos sacara no Financial Times, na televisión pública francesa, en The Guardian, pois sería impagable. Entonces é un pouquiño ver, non, ou explicar como aproveitamos estas sinerxias. Para ter máis información sobre a organización de grandes eventos, os alumnos do Carlos Oroza contaron tamén coa testemunha dunha empresa de comunicación da cidade. A importancia de como se organiza un evento, sabemos que tamén é moi importante escoller unha cidade, non? E creo que Pontevedra se presta polo modelo de cidade a facer un montón de eventos diferentes, temos infraestructuras como é este Pazo co recinto, que tamén é un luxo, e para que eles tamén aposten no futuro para traer eventos a Pontevedra e poder xestionalos. Do futuro falou tamén Anabel Gulías. A concelleira puso en valor o traballo que se realiza dentro do Carlos Oroza á hora de fomentar Pontevedra entre os seus alumnos. Unha formación de calidade depende en grande medida do proxecto educativo do centro e dende fai moitísimo tempo foron quen de saber aproveitar as sinerxias de convidarnos e traballar. Así que, se o futuro depende desta rapazada e está formada no Carlos Oroza, pois eu auguro que vai a ser bo para a cidade e vai a ser bo para Galiza en xeral.